Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes a todas y a todos. Muchísimas gracias por estar aquí. Muchísimas gracias por estar aquí. Eu chamome Marta Larralde. Vou ser a moderadora desta segunda etapa da Carta de Santiago. E gustaríame dar as gracias, en primeiro lugar, á Fundación Paideia, á Consellería de Cultura da Xunta de Galicia, por organizar este espacio para encontro, para reflexión, onde conversaremos sobre arte, as novas economías creativas, a tecnoloxía, o marketing digital e outros temas que vayan xurdindo. Quero vos presentar os dous relatores desta etapa, que son Miriam Escofet. Boas tardes. Catalana de nacencia, pero vive en Londres dende que tiña 12 anos. Pintora realista de grande prestixio, sobre todo despois de que pintou a raíña Isabel II, que creo que foi grazas a un premio que gañaches. Sí, un premio que gañei no 2018 cun cadro fermosísimo da súa nai. E foi por iso que me invitaron a pintar o cadro da raíña. Cal é o teu cadro máis importante? O da túa nai? No fondo, creo que o máis importante é o da miña nai, porque foi o que me abriu moitas portas. Ademais de que para min era un cadro moi especial, moi persoal, que gañou un premio, que me derivou nesa encarga tan importante. E tal vez sempre será un cadro cable, un cadro clave. Que tal a experiencia de pintar a raíña? Como foi? Contanos un pouquiño. A min é interesante. Ahora, é que raro. Unha personaxe única. Tive sesións moi curtas con ela. O rol de retratista é intentar encontrar a psicología interna da persoa que estás a pintar. E con ela é moi difícil, porque non digo que non teña psicología interna, que a ten, pero toda a súa vida foi unha gran diplomática. É difícil entrar detrás desa barreira, e ademais pola zona que ten. É posiblemente a cada máis coñecida de todo o mundo. Como artista iso é un reto super difícil, porque todo o mundo ten unha idea de seu, de como a raíña, e ti non vas satisfacer a todo o mundo sobre a idea que teñen dela. Fixeronlle moitísimas retratos. Non foi fácil. Nora Boa, hijo Manuel Zafra, cidadán do mundo. Iso habrá que explicalo. A ver, ti onde es? Onde paces? Fai, no, porque ten información privilexiada. Preguntoume onde era. Eu dixen que me sentía de Córdoba, que é onde son os meus pais, pero vivo en Madrid, nacín en Madrid, moi afín a Cataluña, porque están ali os meus afillados máis queridos, e síntome como un espírito vasco, porque me encanta a gastronomía vasca, onde viven os meus primos, que teñen un dos bares máis estupendos de Donosti. Xa quede por aí. Es director da revista Telos, que dunha maneira crítica e construtiva, o que é importante, da cabida a investigación de vanguarda, os conflitos sociais e as novas manifestacións da pintura do século XXI. Tamén é xornalista, profesor na universidade, e que, porque ten un currículo que a min non me cabe. Polifacético sería a palabra. Agora vou facer como de actor. Vou me desprender das próteses do noso tempo. A primeira, a máscara. A segunda, máis útil, é da que máis dependencia temos, esta prótese, que é o teléfono móvil. Tamén teño esta, el wearable, que chama agora, que tamén me desprendo dela, poño boca abaixo, e por fin da derradeira, que é a peor das próteses do noso tempo, as etiquetas. Estás casi espido. Non, porque é co frío que vai. Para entrarmos en materia, senón
non facemos cousas. É que facer cousas, se non facemos cousas, que somos? Somos o que facemos? Sí. Eu que son actriz, que sei moito de acción. Lo que pensamos. O que pensamos e trasladamos en feitos. Bueno, as industrias creativas foron un dos sectores máis prexudicados pola pandemia, como xa sabemos. Realmente nunca foron consideradas como un sector productivo de primeira orde, porque as persoas que se dedican a arte e a cultura sempre estivemos un pouco desprotexidas. Parece que a vocación e entusiasmo non deberían xustificar a falta de continuidade, os contratos intermitentes, a pouca estabilidade. E por iso precisamos medidas específicas que atendan esas particularidades. A crise da COVID-19 puxo en evidencia as fendas que hai sobre isto no noso sistema. A cultura aporta riqueza, achega riqueza económica, representa un 3,5 do PIB no noso país e tamén influen outras industrias tan salientables como turismo, servizos. Diz que é un sector estratégico, que hai que desmitificar, que a cultura sexa un investimento de risco, porque cada euro investido dá unha rentabilidade de 8, unha rendibilidade de 8. Estamos un momento oportuno para sentar as liñas de acción e formular unha estrategia de desenvolvemento acorde á situación na que estamos, e a iso vimos hoxe. A cultura afecta a nosa vida cotiá, as nosas emocións, o que leemos, o que nos gusta, as películas que vemos, a música que escoitamos. Todo está marcado pola cultura na que nos desenvolvemos. E supoño que tamén se traslada o que pensamos, o que sentimos e o que facemos. Ademais de darnos unha identidade individual e colectiva, tamén funciona como un nexo de unión entre as diferentes nacións ou povos. A arte reflicte a nosa cultura, transmite a de xeración en xeración e tamén a transforma. De que xeito nesta nova era da comunicación pódese seguir facendo isto coas novas realidades que agora temos? Eu creo que fundamentalmente a arte transmítese agora máis que antes a través das plataformas digitais, multiplicado polo poder de 10, digamos. As imaxes transmítense por todo o mundo, as exposicións están online, as plataformas de películas, de cine, de todo. Durante a pandemia, o confinamento, mostrousenos que iso foi onde se mostraron as artes, foi o noso salvavidas. Porque o que perdemos foi o sentido da humanidade, non poder cear coa xente que queremos. Sentímonos case como se non fósemos seres humanos. A arte fainos sentir conectados coa nosa cultura, a nosa civilización. E as plataformas digitais teñen un poder tremendo, positivo, mas tamén teñen un lado escuro do que xa ímos falar. Que si, estamos nunha época óptima, diría eu, para transmitir cultura internacionalmente. E arte históricamente nunca respectou barreiras nin fronteiras. A arte sempre foi moi promiscua nese sentido, sempre viaxou dun país a outro transmitindo ideas, estéticas, filosofías. Na época do Renacimento, por exemplo. Ese é o poder que ten a arte. Pois si, se me permites, vou aproveitar un momento para agradecer que me invitasedes a este foro e dar os parabéns por este encontro da cultura e pola Fundación Pandeia, e pensando nunha serie de persoas que estamos por aquí, a fundación que nos invitou a unha serie de persoas a pensar no futuro, e iso é cultura. A arte é arte, todo demais é todo demais. A cultura é cultura, todo demais é todo demais. Cal é a diferencia entre cultura e arte? Como explicarías? Ui, aí pillachesme. Fixen esa mención porque ti dicías a cultura é o 3% do PIB. A que estamos chamando cultura?
A mí definíchesme como xornalista e ademais represento a unha asociación de medios de comunicación. E iso tamén é cultura. E moitas veces esquécese que transmitir ideas é cultura. Eu non sabería dicir que por eso estades vos aquí, que vos dedicades máis ás artes, eu dedico máis á cultura. Ao fío do que nos comentabas, eu creo que cultura é expresión de civilización, que se manifesta nas artes, e as artes poden ser moi diversas. O que nos enfrontamos neste momento é a unha nova etapa civilizatoria, por utilizar un palabro estilo gurú. Enfrontámonos a un cambio de civilización provocado pola aceleración do progreso tecnolóxico e científico que alanca de maneira exponencial e converxente tanto como non fora nunca antes. A manifestación máis evidente é que tivemos unha vacina para algo que nos sobrepasou, tivemola nun ano. Iso é consecuencia de que os científicos están cunha capacidade de procesos de intercambio de información a velocidade inmensa, cunhas capacidades como nunca antes se coñeceron. E iso está cambiando a nosa forma de ser, e a nosa forma de manifestarnos. E a forma en que nos manifestamos é cultura. E logo tradúcese en artes variadas. Cada quen expresa o como lle sae, como considera. Non eludo a pregunta que era... Ten un papel... De que forma se pode seguir facendo isto? Coas novas economías creativas. Con esa nova realidade que temos, que está dominada por ese progreso tecnolóxico e científico converxente exponencial, temos que adaptar a nosa forma de vivir, a nosa forma de expresarnos nesa nova realidade. Eu creo que se abren novas oportunidades, pero sempre se foi así na historia da humanidade. A cultura rupestre, alguén describiu que se facían unhas cores na parede. Agora, pois mira as cousas que se poden facer. Ia dar un salto, pero creo que nos ias falar de outras cousas. A digitalización, que forma parte desta nova era, foi un acelerador de acceso á cultura, porque agora, a golpe de clic, accedemos a un gran contenido de contenido artístico, como comentabas ti antes. Iso ten un valor positivo. Pero este consumo virtual, tal vez, ameaza un pouco o que tiñamos anteriormente. Por exemplo, antes un músico creaba un álbum musical, sacaba 10 temas, eses temas tiñan un fío conductor, un concepto, unha idea. Agora o que fan é que lanzan un tema, e dentro dun mes outro. Non están todos dentro dun concepto. Van lanzando, e o mellor non lanzan nunca un disco, porque o xe quen é o friki que compra un disco. Mesmo creo que outro día un artista lanceu, non un videoclub enteiro, sino 15 segundos de videoclub. É como poñer unha cenoura para que o público caia. O mesmo cun libro. En internet ti podes conseguir as 10 páxinas de calquera libro. Se non che gusta, desbótalo e pasas a outra cousa. Credes que cando temos esa sobrecarga de contidos, que son excesivos, inmediatos, credes que isto perde, que eses contidos perden valor? Eu creo que en certo sentido a responsabilidade tamén é nosa, porque temos a mentalidade do consumidor en todo o que facemos. Se estás buscando imaxes de arte e perdes o interese despois dun segundo ou dous porque non che dá unha reacción inmediata, é porque non estás investindo o tempo na sensibilidade, na intelixencia para entender esa imaxe, para entender o contexto desa imaxe, que pode ser unha pintura, unha escultura, un libro, que queiras, unha música. Todos temos unha responsabilidade colectiva nese sentido. No fondo, a tecnoloxía tamén é parte de nós. Nós creamos a tecnoloxía.
vemos a tecnoloxía como se fose algo que chegou de outro planeta, pero non, é parte do que construímos, é a nosa tecnoloxía. Temos que ter unha tecnoloxía que nos sirva a nos, e non unha tecnoloxía que nos leve do nariz. É complicado, sí, porque exixe un pouco de esforzo da nosa parte. E somos bastante preguiceiros nese sentido. Temos demasiado, como dixeches, demasiado contido, demasiada información. Non o podemos dixerir todo. E, en certa maneira, iso está volvéndonos un pouco estúpidos. Porque cada idea que vemos non é unha idea que chegamos nos. É unha idea que se nos presenta resolta. E nos sentímonos superinteligentes porque de súpeto temos esa nova idea, pero non é a nosa idea. Non é algo que orgánicamente nos chegáramos a esa conclusión. Estamos perdendo un pouco a habilidade de pensar por nos mesmos, de crear por nos mesmos, que eu creo que é fundamental porque o ser humano é un animal creativo. Crear ferramentas, crear instrumentos científicos, crear arte, todo ven do mesmo pulo. E esa habilidade, esa valencia de crear, esa é fundamental e estámolo perdendo porque temos máquinas e sus temas que todo que fan todo para nós. Ese é o problema. Temos moito, pero estamos a perder moito tamén. Collo cheste isto último. Non estamos sabendo xestionar a relación coas máquinas. Estamos nos deixando dominar por algo que é unha creación dos humanos. Chegará un día en que las se poñan por riba, dos humanos. Bueno, chegará o día Chegará o día, quizás chega o momento en que quizás sexan mellor cos humanos. Eu creo que mellores, porque máis humanas cos humanos. Porque a inteligencia artificial, o algoritmo das máquinas, como podemos introducir principios universais, cos que todos estamos de acordo, e non sairían diso, mentre que os humanos, sí, saltamos iso, saltamos os semáforos, isto levanos máis alá da arte, pero estamos un tanto como cegados. Parece que a tecnoloxía nos chegou dende unha especie de meteorito e condiciona toda a nosa existencia. Estamos cegados por as capacidades das tecnoloxías. En esa cegueira estamos despistados. Non sabemos como xestionar esa nova situación. E creo que iso nos está pasando, que estamos perdendo o control. Ti dicías, e vou dicir moi brevemente, eu creo que estamos como pitos en cabeza, nun frenesí consumista desas produccións culturais, levando ao ámbito no que estamos, nun frenesí consumista que entramos na páxina e se nos enganchan, ademais, con moitos aditivos, edulcorantes que nos atraen e que afectan as nosas neuronas. A neurociencia tamén evolucionou moito e saben como mantenernos nunha serie ou atraernos a calquera creación. Tamén hai algo que é consecuencia desa cegueira, dese encandeamento, dese non saber a contorna na que estamos, ni saber a manexar. É que non queremos mirar máis alá do minuto seguinte. Porque o peor dos medos é o medo futuro. E construir futuro é complicado, sobre todo nesta época de cambio. Daquela teño a impresión de que hai un consumo desaforado de produtos de todo tipo porque non queremos facer o esforzo de parar, como vamos facer esta fin de semana aquí, de parar, reflexionar e dicir, ben, onde queremos chegar? Para que? Como? E ata diría, e quen?
vamos a pensar esto y quizás eso nos llevaría a decir, vamos gozar las creaciones de una manera distinta. Pero esto no es solo una cuestión de industria cultural, es todo. Vivimos en un mundo del producto, a web en construcción, rapidinho. Y ese ligeiro llévanos muchas veces a una experiencia vital precaria. Sí, sí, estoy completamente de acuerdo. Un, como un capitalismo desaforado, demasiados intereses en toda esta tecnología. Pero volviendo al tema de la cultura, del arte, que para lo que estamos, que oímos hablar, ¿cómo afecta a pintura, por ejemplo? Antes comentábamos que los, algo sobre NFTs. Es algo de que se está hablando mucho ahora, no mundo de arte. Que un encuentro rarísimo y espantoso, como muchas cosas que pasan. O NFT salió de la tecnología de Bitcoin, que es la moneda digital, o Bitcoin. Ahora hay artistas que están creando obras de arte que solo existen digitalmente. Un NFT nunca con la finalidad de que nunca con la finalidad de que se materialicen. No, es una entidad que solo existe en el mundo digital, virtual, que podía ser una montaje de fotos, de imágenes, o podía ser un texto, o que sea, pero solo existe en el mundo digital. Y un NFT, non-fungible token, o que significa que la tecnología es digital, objeto no encontrable, es como una moneda que es como un pasaporte que pertenece a una cierta cosa. Es una moneda que puedes intercambiar. E douche dos billetes de 5 euros, el tiene una de 10, e fixemos un troco igual. O Bitcoin, o NFT, pertenece solo a esa obra de arte. Es como ese, si ese NFT se convertiese en la obra de arte. Como coleccionista, ti podes. Ti tes o derecho da obra. O derecho no, tes es o dono de obra de arte, pero no tes una obra de arte física, pero sí puedes vender ese concepto de ser o dono de obra, poder volver a vender. Es claro, la idea es que venderás por o segundo año por lo doble que pagaches. Es un Las Vegas del mundo de arte, espantoso, porque hay tanto dinero en el mundo. Porque hay tanto dinero en el mundo de arte. Hay una tonelada de artistas que son muy pobres y que nunca llegarán a nada. Pero hay mucha gente que está haciendo muchos cartos. Hay muchos cartos no arte. Se sabes manejar. En todas las casas de pochas, los galeristas están súper emocionados do NFT. Y ahora muchos artistas están empezando a lanzar NFTs. Con idea de ganar ingresos. O sea, ya ha llegado esta idea extrema, se ha llegado esta idea extrema virtual, meta-universo, como queramos decir, al mundo de arte. Dicho, meta-universo. ¿Qué o meta-universo? ¿Saber eso qué? Él va a nos explicar muy bien. Explícanoslo, Juan. Primero iba a decir, protesto, señoría. Protesto porque dixeches. Cuando lanzaba esa reflexión, dixeches, no se materializa. O sea, quiero decir, no es lo que está, no es físico, no es tangible. Sí, pero este esfuerzo que tenemos que hacer de civilización, de asumir que a nuestra realidad de ahora es más digital que corpórea. Eso creo yo. Nosotras personas levamos ya unas cuantas conversas digitais. E hoxe por primeira vez nos vemos, nos aperzamos, pero non é o mesmo verse, sentirse. Bueno, tan emocionante como as conversas virtuais que tivemos. Non. Tenemos emociones en emoción distinta y ahora podemos hacer cosas distintas. Podemos tomar un menú.
tocámonos. Las experiencias son distintas, pero no creo que sexan ni mellores ni peores. E máis. E aquí tamén me dirixo a esta parte. A cuestión dos NFTs é que se introduciu unha nova tecnoloxía que permite unha nova forma de explotación da arte. O problema non está na tecnoloxía, que incluso permite novas experiencias de usuario, como esa que mencionabas antes de Tarantino, que incorporou secuencias de Pulp Fiction, as que só accederán a aqueles usuarios que compren estes dereitos digitais, que son os NFTs. O problema non está na tecnoloxía, que nos dá moitas posibilidades enormes. Agora estamos grabando en vídeo, isto pode ser editar, seguiremos o debate. Podemos seguir o debate moito tempo. Oxalá. Fago aquí un hipervínculo. A cuestión é, o problema está na explotación, non na tecnoloxía, senón en como se explota a tecnoloxía. Bueno, dixo Miriam, eu non me atrevo a prometelo. Como se moven os cartos, como se manexan, que tendo a sairme do mundo da arte, pero claro, é que o asunto está en que estamos na sociedade da hiperabundancia, hiperinformación, é que todo é hiper, temos de todo, as sociedades desenvolvidas, claro. A cuestión é que, ademais, é que hai de todo para todos. E no mundo da arte hai tecnoloxías que nos dan a posibilidade de espallar a cultura e de universalmente. Xa non fai falla ir a unha escola con 4 paredes para formarte. Non fai falla. Hai estupendas academias online as que podes acceder en infinidade de idiomas. Por exemplo, hai unha academia que fai formación en 170 idiomas. Então, a tecnoloxía tamén nos abre esas posibilidades de expansión do coñecemento. É unha porta ao coñecemento enorme. Sempre hai quen pretende pechar as portas, e que só queren cos cadros uns poucos, coas películas uns poucos, e hasta co bo whisky son uns poucos. Claro, iso pasa na arte en todas as partes. Ese é o cambio de civilización. Asumir que coa tecnoloxía, o blockchain, por exemplo, o que facilita unha nova forma de distribución. É que temos que pensar sobre estas cousas. En positivo, construir en positivo. Construir en negativo non serve para nada. Todo ten o poder de ser positivo. Pero todo ten un prezo tamén. E estamos pagando un prezo, eu creo que excesivo. Estamos perdendo do que estamos falando, da cultura. Cando eu digo culturas, eu sí que vexo un pouco das artes, falo das artes. Eu creo que as artes se disiren dunha maneira orgánica. Ver un cadro, sempre falo de cadros, pero ver un cadro online ou unha imaxe do cadro non é o mesmo que ver o cadro en vivo. É unha cousa completamente diferente. E eu entendo que ver un cadro en vivo é un luxo, porque tens que poder ir ao Prado ou ao National Gallery, tens que ter os recursos para poder facelo. Pero convencer a xente de que a realidade virtual é o mesmo que a realidade física, que estamos un pouco nese momento, eu creo que iso tamén é unha fraude. E podemos ter as dúas e convivir coas dúas cousas. Nos podemos ter unha conferencia virtual moi satisfactoria, porque somos seres humanos, traemos a conferencia todo o que somos, e todo o que somos é unha experiencia de vida no mundo físico. Por iso, digital para non ser moi recente, en realidade. Para a nova xeración que está crecendo, que se está criando agora, con todas estas plataformas digitais, non sei como van a acabar, realmente. E non o digo por ser pesimista, pero... Claro, estou de acordo. Claro, estou de acordo.
As experiencias son distintas, as experiencias corpóreas, físicas, son distintas as digitais, dende logo. Volvéndonos a conversa, ir a visitar un cadro ou un balé ou calquera expresión artística e cultural é distinto. Pero asumamos esa diferenza. Eu alongaría no sentido dunha reivindicación tamén cara ao que é a función da arte e da cultura como valor que nos enriquece como humanos e que, polo tanto, deberíamos cuidar moito máis, que esa outra parte digital que se desenvolve moito grazas ás máquinas. É dicir, se as máquinas nos van liberando de todo ese funcionamento industrial ou neoindustrial digital, pois poderíamos nos dedicar máis ao físico, corpóreo, a iso que nos enriquece, no esencial, que a creatividade, a imaginación. Ben, tamén que nos sucede que hai un choque entre esas dominantes do mundo físico e os que queren dominar o mundo digital, que en lugar de sumar, lamentablemente algo común na historia da humanidade, tamén se confrontan. Pero se hai para todos, é un choque de culturas. O mundo digital tamén implica moitas renuncias. Que queres dicir? Que os tempos están mudando e antes mencionabades os usos. O sentido de posesión cambiou. Entre que te leves o cadro da túa casa, cómpralo, lévalo, mételo, colgalo no salón da túa casa, só miras ti, ou no museo, ou que os que van ao museo, fronte o que poñelo na rede, e que o desfruten abertamente. Cambiou o sentido de posesión. E iso podemos trasladar a moitos ámbitos. E, polo tanto, iso significa que supón renunciar. Voume poñer un pouco pedante. Eu creo que a sociedade digital leva motor CTC. Xenerosidade, transparencia e colaboración. Sen iso é pura confrontación. E isto parte do convencemento de que hai para todos. Se é maravilloso ver os cadros de Miriam na rede. Encantaríame velos físicamente, pero non teño oportunidade de ir a Londres. Teño que organizar a miña vida para poder mellor así que non velos. Pero, por certo, en Londres teño que ir en avión, necesito tempo para non ir en avión e non contaminar. A ver, a tecnoloxía digital democratizou moito o mundo da arte e sacou o poder das galerías. Antes en unha galería, como artista, non eras nada, ninguén sabía que existías. Podías acceder ao mercado. Trouxo moitos beneficios, pero sempre hai un prezo. Temos que ser moi conscientes disso. Temos que ser moi conscientes. Porque, ademais, a tecnoloxía digital é moi seductora. Porque é moi aditiva. Pasar por Instagram, facendo así, imaxe, até que hai unha que te pilla durante medio segundo, iso é moi aditivo, iso facémolo en todos os aspectos. Pero que dicía antes, temos que ter unha conciencia persoal sobre a maneira en que nos servimos esas tecnoloxías. Meta universa, que non me explicaches que quedou iso aí. A ver, o meta universo está moi de moda, porque o que presentou hai uns días Facebook, pero que é un universo dentro do universo, si, é un universo virtual onde se desenvolven a vida de maneira digital. De que a vida? Pois todo. Relacionaste con outras persoas. Non vos acordabas aquilo que sei moitos anos, que chamaba Second Life? Creo que ainda era máis clara, era unha segunda vida. E ali había de todo, había tamén, había festas.
pagabas a festa, pagabas a entrada a festa. Recórdame a Tamagotchi que lle dabas de comer con botón, algo así. Eu teño un boneco vivindo naquel metaverso que andara por aí, que non sei que foi de él. Se me antoja peligroso, non? Eu creo que pareceme perigoso, dame medo. A ver. Aí tamén pillaches, porque non sei como vai evolucionar. Que sensación che dá? A min iso de case a un mundo paralelo, cuns avatares, ou como é? E creo que demos un salto, que damos un salto mortal antes de dar o primeiro salto. Asumir que temos que facer coexistir a vida digital e analóxica antes de meternos no metaverso. Preocúpame que haxa cifras que din que os que somos que dentro de 5 anos se van meter 800 mil millóns de dólares no desenvolvemento do metaverso, porque fixo Facebook, Amazon, Microsoft, están todos ali metidos. Non sei, resultame un tanto desacougante. Porque creo que habería que resolver primeiro cuestións como... Perdón, que me vou da cultura. Había que resolver cuestións como o teletraballo, o retorno ás oficinas, non sei. Esta loita entre a volta á normalidade antes da COVID e a nova normalidade despois do COVID. Aí hai un choque. A quien está desexando volver ás oficinas e están todas as cidades abrasada porque todo o mundo hai un ansia por volver á oficina. Pero a ver, non aprendemos todo o que pode representar. Bueno, hai xente que está encantada con quedar na casa. Sí, claro, hai de todo. Non sabería medir as porcentaxes. Pero hai unha confrontación entre a que normalidade que non volverá. Está ben que poidas optar. Sí, esa é a clave. A cuestión é que quen queira vivir en metaverso, pois mira, vai perder, vai deixar de facer unha visita á túa galería, non? Isto úneme á seguinte parada deste Camiño de Santiago, que como estamos vendo este desenvolvemento digital que está traendo cousas beneficiosas, como decimos, e outras que nos prexudican. E non só a nivel económico, senón tamén social. Entón, as novas patoloxías que se están poñendo de manifesto, que comezan a ter máis presenza, que antes non tiñan tanta, non eran tan habituais, non se falaba tanto delas. Entonces, isto viene un pouco unido a lo que hablábamos. Logo, como que o que comentábamos agora, credes que son os gobernos os que deben protexernos ante estes novos perigos, ou que nos debe protexer? As institucións, as diferentes industrias deberían estar sometidas a algunha legislación para protexernos de todo isto? Porque a mí isto faiseme grande que unha persoa que estea nun metaverso, que pasa coa vida real? Onde está a protección diso? E que iso das leis, bueno, non é o meu tema. Eu creo que estamos revisando o que dicíamos antes. Creo que psicolóxicamente non estamos preparados. Non podemos digerir toda esta tecnoloxía. Ese é o problema. Non podemos. Estamos pasando tecnoloxicamente máis alá do que psicolóxicamente podemos integrar na nosa maneira de ser. E isto é o que crea as patoloxías e os problemas e o demais. Non sei que máis dicir que iso, pero creo que ese é o problema fundamental que temos. Por exemplo, cando vas comprar un alimento, e vas a unha serie de un sitio de calidade, un xoguete para o neno, que se supón que se controla, que pasa con estes contidos? Hai algún tipo de protección? É que senón... Sí, hai un pouco de ansiedade en todos eses desaxustes. Pero aí non todo. Eu parezo o tecnooptimista da sala e que é tal. Son. Hai algunha disciplina que se estea regulando? Sí, todo, claro, moitísimo. Primeiro que preguntaxese, teñen os gobernos que protexernos?
ante estas novas, estes mundos metaversos. Coñecemos os riscos, porque isto vai moi rápido. Isto creo que a nivel exponencial. Vouche responder moi directamente. Creo que non podemos agardar a que ninguén nos protexa. Témonos que protexernos mesmos. Pero como? Como protexernos de algo que non coñecemos? Así, coñecendo, formándonos. O primeiro saber, aprender, adquirir novas habilidades para un mundo novo. Iso faise dende a educación básica a universitaria, a que nos toca a nós, que estamos aquí, que temos as nosas profesións. A nosa profesión non deixa de evolucionar, e cada día máis rápido. Iso sí, se nos está permanentemente aprendendo. Miriam tivo que aprender isto dos MNFTs e do comercio de arte digital, e eu tiven que aprender de cando eu estudiaba os periódicos en papel a facelos en digital. E todas as prácticas, o primeiro para protexerte, ou é que te aclimatas ou te aclimatan. Tens que aprender. Pero non sei, reflexionando, penso que son cousas que aínda non coñecemos que consecuencias van ter. Estánse vendo. Vale, pero primeiro estudemos o que hai, o novo que pasa, e despois fagamos unha reflexión, que aquí estamos facendo unha reflexión de isto para que nos serve, onde imos, a onde queremos chegar e de que xeito. E iso significa armalo dunha maneira normativa, impositiva. Acaban de poñerse de acordo agora no X20, para regular algo de impostos que estaba absolutamente descontrolado. É un principio. No ano 2050. Que sí, estás avanzando moito. Perdoade, eu falo do meu libro. Esta semana aprobouse unha transposición dunha directiva europea sobre dereitos de autor que regula a relación existente entre as plataformas digitais e os autores de contidos. E foi un paso moi importante. Aínda en Europa está o debate medio aberto, e en España, despois de moito tempo, conseguimos articular isto en defensa da propiedade intelectual e da relación de autor coas plataformas digitais. En vez de estar alleos a toda esta nova realidade, vámonos poñer de acordo a xestionar esa nova relación. Sí, estánse facendo moitas cousas neste novo mundo. Non sei se queres engadir algo máis. Non. Por agora non. Continúo entón nesta etapa. As industrias culturais teñen un gran valor transversal que beneficia a outros sectores productivos, como pode ser a hostelería ou o turismo. E moitas das persoas que vexan a España, sexan un motivo principal da súa viaxe, realizan algunha actividade relacionada con o seu sector, co artístico. Pero además dun bon económico, podese dicir que un ben esencial, unha canle necesaria para fortalecer os valores sociais e humanitarios, ambientais. Sí, eu creo que a arte e a cultura, a arte especificamente, ten un gran poder de conectarnos, humanizarnos, civilizarnos, educarnos, de producir unha reacción estética ante o que nos rodea, que tamén é importante. Se queres valorar o mundo no que vivimos, se o encontramos fermoso, precioso, temos maior disponibilidade para cuidalo. A arte axuda nese sentido. Sí, eu tamén creo que a arte nos pode transportar fora da nosa vida cotiá, e pode transportarnos a outra dimensión de ideas. Creo que a imaginación é case o máis importante que nos leva adiante no mundo que estamos creando colectivamente, porque estamos creando todos colectivamente. A imaginación é o que nos salvará, porque senón esclavizámonos as ideas de outros.
Creo que unha das cousas que aprendes sendo artista é que aprendes a pensar por ti mesmo. Porque ti xeras o porqué do que faz. Ninguén me dixo a min, vas ser pintora, tens que pintar este tipo de cadro. Pero habrás tenido gente ou personas que te tería xente que te inspirase ou guiase. Sí, claro, que me apoiaronme. Eu teño todo o meu ecosistema que me apoiou na miña vida, que é super importante. Non o digo como se fose un fenómeno. Todos estamos completamente interconectados. Non, pero eu creo que a arte, a cultura, ten un gran poder de humanizarnos, de conectarnos. É fundamental. Por iso temos que valoralo e que integralo. Se está integrado na sociedade, este edificio mesmo é un deseño increíble que nos axuda a facer o que estamos facendo agora. En Santiago hai unha catedral impresionante que atrae xente de todo o mundo por séculos. A arte e a cultura rodeónos por todas partes, está integrada en quen somos. O que pasa é que sempre volvemos ao mesmo problema, é que estamos creando un mundo que todo se fracciona, todo se está separando moito. E o comercio ten grande interés en todos os sectores. E eu creo que o que temos que facer é recompilar todo e ver o que unifica todos os aspectos da nosa vida, en vez de deixarnos levar por os sectores máis poderosos. O comercio e a tecnoloxía, diría eu, que son os sectores máis poderosos da nosa sociedade. Esquézome, xa esquecín cal era a pregunta, porque... Pois sí, sobre o poder da arte para humanizarnos. Ten un poder transformativa. Non é só entretemento, é algo máis. O entremento sempre existiu, é importante. Hai diferentes niveis en todo. Pero eu falo da cultura profunda. Sí. Non sei, Miriam dixo tan bonito que xa non sei que podo dicir. Silencio. Que se non o vou estragar, pero... Además, estou totalmente de acordo. A arte é iso, a imaginación, a expresión da imaginación. E, polo tanto, axúdanos a romper esas barreiras de mero ao futuro. E Miriam xa o dicía, como estamos vendo expresións artísticas en arquitectura, no cine, en moitos ámbitos, todos, expresións artísticas que van máis alá, que están expresando a nosa nova realidade. Sempre foi así. O que fixemos os humanos foi activar a nosa imaginación. Eu diría que é esencial desatar a imaginación para romper a barreira do medo futuro, porque iso axúdanos a construir ese futuro que deseamos, que desexamos. O que non se soña non se construe. E para construir hai que traballalo, moldealo, esforzarse, xa ven en pintar, en interpretar ou en construir, reflexionar. Tamén hai algo do presente, non? Porque tanto o futuro e o presente que? O presente é a porta ao mañá. Si, para ver, e que pasa agora aquí? Pero que o futuro ven do presente, todo un continuum. Pero ás veces dá unha sensación, isto é unha sensación miña, de que estamos, como sempre, proxectándonos nun futuro, no que vai pasar, traballando ao futuro. Porque é bonito ter utopías. Eu non digo que non teñamos soños, desexos, pero aquí agora tamén. Por que queres dicir? Non sei, co mellor mañá teño un plan, pero igual saeme outro. E o asunto é disfrutar do segundo plan. Sí. Cando falo da construcción do futuro, falo de soño, de soñalo. Isto é un pouco... Pero igual,
cruzaseme outro plan, e teño aquí un plan de navegación e de súpeto saeme outro para xogar o baloncesto. Quero dicir que nos falta un pouco de presencia, de estar presente nas cousas, no que facemos. No, temos que estar totalmente enfocados no que estamos a facer. Como dixestes ao principio, somos o que facemos. Cando eu estou traballando nun cadro, por exemplo, ao finais dese cadro venme a idea para a obra seguinte, algo completamente orgánico. Sempre estou no presente, pero é parte da miña mente que está proxectando dunha maneira non forzada, xorde cando xorde. Creo que si estás totalmente enfocado no que estás a facer agora, a facendo da mellor maneira que poidas, o futuro xa se presenta, a imaginación é algo case colectivo, a imaginación é moi poderoso, moi colectivo, todos temos acceso a esa plataforma de ideas, digamos que a nube colectiva da humanidade realmente. Eu ás veces, cando estou a traballar, teño a sensación de que as ideas me veñen de outro sitio. É algo moi interesante. Son de min, venche desa entrega que tes neso que estás facendo, desa entrega a iso que estás facendo, da concentración. Igual ti non faz un cadro pensando, este cadro vai gañar un cadro, non, para nada. Estás metida e concentrada no que faz e de aí venche esa inspiración. E esas ideas de vivir ese presente. Claro, pero non se trata de dicir vou deseñar este futuro. Podelo facer. Do que estamos falando é de que o construímos día a día. A toma de decisións determina o que vai a acontecer mañá, a continuación. Ese é o aspecto cultural máis alá das artes, ese aspecto cultural que principia na formación, en entender o que nos está pasando neste momento e a partir de aí ir axeitando o teu modo de vida e de expresión e a túa actividade a esa nova realidade e ir moldeando esa realidade para o futuro. Non sei se me explico. Pero é que os nosos pensamentos fan que actuemos dunha maneira e esa actuación é o que determinará o que vai pasar mañá. Se non nos vacinamos, pois virá o COVID. Ben, e así xa a modo case de concluir, xa estamos rematando, antes de darvos paso, porque estamos aquí compartindo, e se alguén quere, alguna persoa quere facer alguna pregunta, pois se queredes abrir algún melón, estabes invitados. Entón, o Camiño de Santiago, que dende hai séculos é o destino final de centros de peregrinos, de persoas que veñen a admirar esa catedral fermosa da que falabas, é un lugar de reflexión, de encontro, de espiritualidade, de enerxía. Cando estás aí, sentes algo moi poderoso. Eu nunca fixen o camiño, pero supoño que iso de ir camiñando ao longo dos días e dese esforzo, chegar ali, é algo moi poderoso. Estamos nun momento en que precisamos referencias, bases sólidas, para xerar acordos, para falar dos valores humanos. Entón, credes que son necesarios estes lugares de reflexión, de pensamentos colectivos, de agitación de almas, despois de todo o que vivimos na pandemia? E que mellor lugar que este, que Santiago? Sí, eu creo que estamos no momento exacto para facer estes momentos de reflexión. E a pandemia é unha oportunidade. Foi unha cousa horrorosa, pero dounos unha oportunidade para reflexionar de como non queremos vivir, que podemos cambiar, que nos servirá da vida que tiñamos antes e que non nos servirá, que nos esclavizaba e que nos liberaba para ser as persoas que queremos ser. Xa sei que soa moi idealista, pero o idealismo tamén é importante.
porque senón acabamos sendo escravos da sociedade. Sí, tomar tempo para reflexionar é moi importante. E sempre volvo a idea do orgánico. Esa tecnoloxía sempre nos fai saltar sempre máis alado que podemos dirixir. Ti dixéchelo. A xente fai esa peregrinación a Compostela esa semana, ese chegar que cando chegan a meta xa cambiaron a súa maneira de pensar, porque ese camiño, ese proceso é o momento de reflexión. E o que na sociedade na que vivimos non notemos, a xente normal e corrente non ten esa oportunidade de reflexionar. E a pandemia deu-nos esa oportunidade de reflexión colectiva. E foi moi interesante. Moita xente, da maneira en que reflexiona moita xente, como está reaccionando agora, que estamos nun momento no que si posiblemente podemos volver á vida de antes. E hai xente que non quere volver a esa vida, queren algo mellor, algo diferente. Queren imaginar unha vida mellor. Aí onde estamos. A mí me preocupa un pouco que nos convirtamos en seres eventuais, que van de evento en evento, e que o propio camiño de Santiago sexa un evento, porque o bonito iso, todo o camiño, a planificación do camiño, a elección das datas, as etapas que vas facendo, de con quen o faz, dos encontros que tes, e que non sexa un evento, que además é unha palabra horrorosa, que vendo a glosiación, que é xusto o contrario que debía facer, que debía ser que algo improvisado, falamos de encontros, de acontecimentos planificados, por exemplo este. A mí quedoume un pouco a sensación durante a pandemia, que tivemos moitísimos encontros, como ademais eran virtuais. O mellor iso, nunca... Eu participei en tantas conferencias, encontros, eventos, como nunca, nunca traballara tanto, nunca viaxara, nunca traballara ni viaxara tanto sen moverme do meu cuarto. E ao final quedoume unha inquietude que acabei compartindo dalgún evento, que era, bueno, e todas estas palabras quedaron na nube, e quen vai ir luego a nube a buscar todo isto que dixemos? E quen se vai poñer a darlle continuidade a esas reflexións que fixemos? Teño a impresión, non quería rematar así, sen optimismo, teño a impresión de que aquilo serviu para o xustiño, para facer eventos. Algo lle serviría a xente que os quitou. Bueno, pasou un tempiño, pero bueno, non, o mundo non cambiou. Sí, o mundo vai cambiando aos poucos, con poucos detalles, aos poucos instantes. O mundo cambia por iso. Non nos estamos decatando dos cambios, pero estánse producindo. Verémolo dentro dun tempo, pero sí, hai cambios. Non sei se alguén quere... Hola. En primeiro lugar, quero felicitar o panel, que creo que foi moi interesante. Falaba do papel da administración pública do Estado, como se regula todo isto, empatizar coa mesma sensación e tamén preguntar a parte material, porque falamos do desexo, pero compren cartos para conseguilo. Cal é o papel da administración ou do Estado en poder favorecer ese acceso á cultura? Máis investimento en educación, o que comentaba a señora Escofet, unha maior formación para distinguir, para saber apreciar, ou máis bolsas de estudos. De que maneira pode participar o Estado para fomentar esa cultura, para inxectar ou facilitar ese contacto, porque moita xente, no caso económico, ten unha obra que non a pode dar a coñecer porque non ten os medios, ou ten unha capacidade de crear, pero o barrio onde medrou e as circunstancias familiares non pode crear. O Estado pode construir esa ponte para que esa xente que ten esa capacidade poida crear? Sí, sen dúbida. Sempre digo que a vida artística non é unha vida normal, é unha maneira de xerar ingresos como artistas, non é unha maneira
xerar ingresos. Hai moitas cousas que faz como artista que non che traen cartos de ninguna maneira. Non é un intercambio comercial normal, é un intercambio como circular. É un intercambio máis enerxético que faz como artista. Hai cousas que sí, que che traen premios, oportunidades, viranche encargos, pero a maioría da túa vida estás investindo moito esforzo en cousas que che recompensan do outro xeito, pero todos necesitamos cartos. Necesitamos atopar unha maneira de vivir. Sí, o rol do Estado, de institucións ou de quen sexa, é de crear todo un sistema de oportunidades, de apoio, de plataformas para os artistas e a xente creativa. Agora, é un tema enorme. Eu non son política, non sabería dicirche exactamente como facelo. Pero sí, fundamentalmente, eu creo que tamén hai outra cousa que é moi importante, que a arte, en todas as súas expresións, deberíase valorar como algo fundamental no sistema educativo, que non o é nestes momentos. A arte, eu non sei a experiencia de aquí, pero cando eu fun a escola en Inglaterra, a arte era pros nenos que non tiñan capacidade académica. É dicir, os nenos que non podían facer ninguén máis iban a clase de arte. Sí, non o valoraban, valoraban o cero. Iso é algo fatal. Porque se a infancia tes unha educación creativa, apoian a forma de pensar creativamente, é moi diferente ás demás disciplinas, pero axuda a todas elas. Non quero dicir que só os artistas poden ser creativos, os científicos tamén poden ser creativos. É unha forma de pensar que o sistema educativo mata esa forma de pensar, en lugar de apoiarlo. É unha cuestión enorme, importante, moi complexa, pero sí, sen dúbida, o goberno ten que apoiar fundamentalmente a creatividade na sociedade, porque eso infiltrase en todo. Antes dixen que me inquietaban dúas cousas, que onde quedaba todo aquilo, na nube, que non o iba a recuperar, e despois o valor que lle estaban dando, e en que medida o feito nos familiarizamos a conectarnos en liña e poñer as producións artísticas online, signifique tamén unha devaluación. Por que che custa? Mándoche unha ligazón de Zoom e falas todo o que queiras. Bueno, pois igual que cando chamo os meus curmáns e pregúntolle saber que tal. Non, isto é un traballo intelectual e iso enriquecenos como seres humanos. O que el comenta o respecto ao papel do Estado, a min preocúpame como están entendendo tamén as administracións este cambio de civilización. En que medida se está valorando nun mundo que vai cara a automatización, como se está valorando a parte creativa dos humanos, que é o que nos fai enteramente humanos, é o que nos diferencia das máquinas. Non sei ata que punto isto se está valorando, se está vendo e valorando neste cambio. Temos estruturas administrativas moi do século XIX. A min venme algo co que comentaba o compañeiro, de tamén que parece que ás veces parece como que as cousas artísticas, non sei se vai unido o que acabas de dicir, como que o unido, o que o artístico é algo vocacional. Como imos cobrar por el? Por iso, creo que na pandemia a xente, os artistas, os actores, eu fixen moitísimos monólogos en Instagram, fixen curtametraxes, púxenos nas redes, e cada un queríamos compartir e darnos. E facíamolo, a min chamanme para facer curtametraxes, pero é un traballo tamén, teño que preparar a personaxe gratis. Ai, pero non vou cobrar. E o que manexa a cámara, sí, eu non, por qué?
non entendo iso, esa desvalorización da arte. Eu estive nun proxecto que eu non cobraba nada e despois entérome que o técnico de luces cobraba e eu non. Eu querei a braiada. Hai unha deshumanización no que facemos, unha desvalorización, como é algo que nos sae de dentro e bonito, pois xa está. Quería decir algo vostede. Aportar algo. Nada, eu quería hacer una reflexión respecto a la... Eu quería facer unha reflexión sobre a oportunidade que podemos ter en canto ao sector dende o punto de vista industrial. Está claro que o sector precisa unha legitimación de limitar todo o que se vai financiar, as industrias culturais a partir de agora, todo o noso pensamento, cal é o seu marco de competitividade, como imos traballar ese marco normativo, que aquí falamos da parte relacionada coa educación, coa parte laboral, coa parte fiscal, que ten unha fiscalidade totalmente diferente, que debería tratarse así, toda a parte do movemento industrial, todas as economías transversais que hai atrás de todo isto, como protexemos o talento, todo isto ten que ver coa materia prima que temos que poder traballar. Creo que estamos no momento que houbo como o máximo de coñecemento das industrias culturais en canto a esa precariedade da que falábamos ao principio, e creo que hai unha oportunidade agora mesmo para visibilizalo e aproveitalo para que, de algún xeito, poidamos corrixir esta situación. Unha cuestión relacionada coa necesidade que falamos do Camiño de Santiago e o mellor o espazo no mundo para poder reflexionar sobre o pensamento. Acabamos de asistir en Glasgow a un cumio onde se adoptaron medidas moi importantes para a humanidade. Ese cadra puidese existir tamén o evento, xa non o evento, como decía José Manuel, senón o espazo de pensamento cara a onde imos, que poidamos corrixir certas deficiencias de comunicación e de información das que falábamos na charla anterior, e que de algún xeito poidamos ter un espazo de verdade, unha especie de Suiza do pensamento común. Aí o deixo. Se me permitides, contesto cunha referencia, porque collo o do PIB. Justamente no último cumio do G20, unha das mesas de traballo que houbo, como medir a riqueza dos países máis alá do PIB industrial que a maneira tradicional. Unha podería ser a capacidade de imaginación e de creación das nacións. Entonces, daquelas túas creacións terían valor. Xustamente o goberno de España está promoveu neste cumio do G20, están facendo análises de como conformar outra medición da riqueza das nacións, tendo en conta o que va máis al lado industrial, do tangible. O cable págase e túa interpretación non. Bueno, aí queda. Iba a dicir que eu iba a poñer como un exemplo, vino en televisión que se poñía de manifiesto o debate que existe en First Date, o programa de citas. Pero faime moita gracia que tú o vexas. Apareceu aí un tipo que estaba ligando aí coa tipa, coa rapaza, e ti que faz? Ti que faz? Eu levo 2 anos no paro porque son electricista, pero manqueime nun xoeño e levo 2 anos no paro. Non. Dixo, 2 anos de baixa. Anda, 2 anos. E non te aburres? Non. Porque estou facéndome youtuber e agora saltei a youtuber, a TikTok. Pois ese é o desacoplamento. Está de baixa, co cable, pero está facendo vídeos en YouTube e TikTok. E co que dixo que estaba gañando cartos. Algo temos que empezar a pensar.
A cuestión é que YouTube e TikTok págalle pouco, supoño. Son poucos os que gañan moitos cartos. Normalmente gañan fanse millóns de vídeos, e os que gañan cartos son poucos. Bueno, pero lo que quería decir es que hay que empezar a YouTube lo hace. YouTube faino. Falábamos das plataformas. O YouTube págache daquela maneira, pero paga. Pero hai que empezar a remunerar claramente os intangibles creativos. Pero como? Eso é o difícil. Porque eu tamén creo que o impulso creativo é moi diferente ao impulso de comercial. A maioría de artistas que eu coñezo non teñen un gran talento pro negocio. Hai algúns que sí, pero en xeral non. Eu creo que o impulso creativo temos que ter sistemas para apoiar a xente creativa, pero non sei como será a relación entre a creación e o pagamento. Eso é o que non... Como establecer un baremo? Non é, é complexo, pero non é imposible. Pois digo que considerando, incluindo a mención o programa e tal, considerando que unha parte esencial do parte do, do estado do bienestar, é a arte, a cultura, a creación, considerando como tal, como unha parte do estado do bienestar. Porque podemos manter ese estado do bienestar grazas á automatización e mellora da eficiencia que pode supor a automatización e a modificación de procesos de producción. Polo tanto, é cambiar, volvo un pouco ao principio, que é un cambio de civilización. Consideremos que o benestar se mide en termos de creación cultural, e iso é unha riqueza e de imaginación da cidadanía. Hai por aí estudos de como se valoran as cidades, e a xente valora enormemente o ter cerca unha galería de arte, un teatro. Sí, volvendo a túa pregunta, creo que sí, que é moi unha iniciativa fantástica hacer nos eventos. Non sei de outra palabra, pero sí. Alguén máis quere compartir algo? Teño unha pregunta, volvendo ao punto inicial, que non sei se os respondestes ben. O punto inicial era que arte e que cultura. Entrastes, pero a arte, agora estamos pensando nun mundo digital, agora hai inteligencia artificial, estes cadros que case nos podes distinguir e que mesmo poden impactar e que están creados por inteligencia artificial. Entón estamos impactados co que se pode obter. É un punto como definimos arte, pero cultura, eu que son científica, un ten a idea dunha persoa culta, que lee moito, que vai ao teatro, que vai ao cinema, pero falase pouco da cultura científica e cada vez vai ser máis importante. Coido que pareceume que o mencionastes un pouquiño, pero en canto a definición, é unha reivindicación que cando a xente pensa en cultura, que tamén hai outros niveis, e creo que cada vez máis, e quizáis os artistas, canto máis incorporedes outras novas tecnoloxías, quizáis se poda crear máis. Unha persoa culta tamén é culta porque sabe o que é unha célula ou por como funciona o corpo humano. Creo que iso tamén debería ser cultura. Para reivindicar un pouco os científicos. Eu vou ser moi breve. Porque para min cultura é aquilo que se permite entenderte cos demais e facer que os demais te entendan. Polo tanto, levando ao ámbito da ciencia, vivimos en tempos de crecemento e progreso tecnocientífico acelerado e converxente, e polo tanto, tamén ese coñecemento tecnolóxico e científico
xa sexa máis ou menos desenvolvido, é imprescindible para ocupar un lugar no mundo que te permita relacionarte cos demais e que os demais te entendan. Para min iso é a cultura. E ao final de todo, eu tamén dicía que iso é a civilización, entendernos uns aos outros. Exactamente iso, a palabra cultura é unha palabra tan amplia que en realidade quere dicir todo o que somos. As nosas crenzas, os nosos coñecementos, os nosos costumes, as artes, as ciencias, a filosofía, a literatura, todo cae dentro da cultura. Eu creo que a arte, que tamén é moi grande, como a arte tamén é a literatura, eu sempre penso en pintura porque son pintora, pero a música, a pintura, a escultura, a arte para min é a expresión da nosa cultura. Eu diría o así, para dicilo simple. A cultura, sí. A ciencia cae na cultura. No Renacemento, ti non podías ser artista se non eras filósofo, matemático, arquitecto. Esta idea de tanta separación nas profesións é unha idea moi moderna. A cultura e a ciencia sempre estaban moi ligadas antigamente. Iso de separarlas é recente. Creo que nos danou moito, porque creou unha separación na sociedade, ata na forma de pensar, porque a xente científica poden e pensan dun xeito moi creativo. E a xente artística ás veces están fascinadas coa tecnoloxía e as ciencias. A min fascíname, eu non son antitecnóloga, pero esa separación é unha separación falsa. Ao final estamos reivindicando un novo humanismo no mundo da pintura. A química era moi importante para fabricar as cores e os pigmentos. A cuestión é que agora tamén necesitan esas habilidades digitais para construir espazos de realidade aumentada ou realidade virtual ou metaversos. Sí, son creacións, sí, que necesitan ciencia e tecnoloxía, pensamento, filosofía, visión, humanidade. Está saliendo aí unha luz roja. Sí, lo estaba viendo, tiempo agotado. Entonces, no va a pasar nada, no va a explotar nada, ni nada, ¿no? Yo estaba así como, Dios, ¿qué va a pasar? La pregunta, lo primero... Eu sempre estou cos tempos e agora son eu o que está aumentando o tempo. A pregunta é que era idéntica que a de Marisol, pero en vez da definición de cultura, a definición de arte. O primeiro, moitísimas grazas. Enamoreime desta mesa. Creo que, sendo persoas que non vos coñecíades, foi magnífico. Quero darvos os parabéns. Eu de Marta xa estou enamorado, pero de vos dous enamorome a mitade de cada un e pareceme estupendo. Pero na definición, Marisol reivindicaba esa definición de cultura, eu vou o primeiro a definición de arte do dicionario: actividade do ser humano que o ser humano recrea cuns fins estéticos, baseándose sempre na imaxe, no son. E agora, esta confrontación, despois do que falastes, ti decías, Miriam, temos moito, pero tamén estamos perdendo moito. Eu creo que non vai con pasado. Imos a unha velocidade moi rápida. Preocúpame iso de perder máis sen ese equilibrio desas oportunidades que tamén defendías. Tampouco me quero extender moito máis. Gracias. Esta etapa para seguir caminando mañana. Gracias.